Ben, boa tarde. Bueno, vamos a ver, primero quería clarificar algunhas cousas. Eu son un liberista, son un liberal económico, non son un liberal político. O que me interesa é a liberdade económica, porque entendo, depois no debate podemos explicarlo, que da liberdade económica é onde se deriven as demais liberdades, non ao revés. A liberdade principal é a propiedade privada, entendo que toda liberdade política, en última instancia, é unha extensión da propiedade privada. Se a liberdade de expresión, se a liberdade de manifestación, se a liberdade de reunión, etc., todo en última instancia implica a existencia de liberdade económica. E máis, sin existencia de liberdades económicas, non hai liberdades políticas. Iso é o primeiro punto que podemos plantear para empezar a definirnos. As preguntas que fan Eduardo son deste estilo. Primeiro, é o concepto de justiza que teño, é un concepto de justiza distributivo, é dicir, a justicia, decían os gregos, que era darlle a cada quen o seu. Eu non creo, por exemplo, en conceptos como de justicia social. Vamos entrar despois filosóficamente a debatir este punto, pero non creo que haya conceptos de justicia social, porque é un concepto que é ambiguo, que non se pode definir. É un concepto que Thomas Sowell decía en un libro que se chama The Quest for Cosmic Justice, decía que é unha especie de justiza cósmica, algo que pretende eliminar todos os azares da vida, todos os erros da vida. E normalmente o programa de justicia social se centra en eliminar algún tipo de injustizas que definen os redistribucionistas, etc., como injustas, sin tener en cuenta que o mundo en sí é desigual. En última instancia, é unha transposición. O sea, conceptos como igualdade ou conceptos deste estilo son transposición de conceptos matemáticos ás ciencias sociais. E creo que é un erro moi grande. Os seres humanos non son iguais, somos distintos. Somos iguais, en todo caso, en dereitos ou en deberes ou en igualdade dentro da lei. Pero os seres humanos non somos iguais. Entón, pretender facer dos seres humanos iguais é intentar transpoñer un concepto que ven das matemáticas, 2 máis 2 sí que é igual a 4, pero A non é igual a B. Eu non son igual que Padín, non son igual que Gonzalo, non son igual que de vos. Somos distintos, a xente nos conoce pola rúa e nos distingue pola rúa, pois uns somos máis novos, outros máis bellos, outros máis gordos, outros máis flacos, un máis sanos e outros máis enfermos, un máis listos e outros menos listos, non? Un máis guapos e outros máis feos. Hai un libro moi bonito para apuntar estes temas, que é o de Nancy Etkoff, por exemplo, para tratar estas cosas, se chama La supervivencia dos máis guapos. Explica a cantidade de desigualdades que se derivan do mero feito da belleza, que é impresionante. A cantidade de desigualdades que se derivan do mero feito do azar biolóxico de ser máis guapo ou máis feo. Xa sin entrar en disquisicións de se un está sano e outro enfermo, claro, que é injusto, que hai personas moi novas e moi brillantes que morren con 25 anos, e outras moi malas e moi incompetentes que morren con 100. Eso é xusto e injusto. Outras personas son como Einstein, outras son como a mí, que non son nada listo, que llevamos a hacer? Outras son fortes, outras son débiles, outras son atractivas e son simpáticas, e outras non son simpáticas. Unhas personas teñen dotes políticas e outras non teñen dotes políticas. Con isto quero dicir que a eliminación dunha desigualdade o que leva a que brillen outras desigualdades. Por exemplo, sociedades socialistas, cando pretenden establecer criterios ou parámetros de justiza social, efectivamente, eliminan as desigualdades de corte económico. Pretenden que todo o mundo tenda a vivir, ten un nivel de vida económico igual. Pero entón o que brilla aí son as desigualdades de tipo político. Efectivamente, non hai propietarios de medios de producción, todo o mundo propietario das súas empresas, pero entón o que brilla é outro tipo de desigualdades. É dicir, brillan as desigualdades de corte político. Efectivamente, Fidel Castro, ou Raúl Castro, ou Kim Jong-il, ou cualquier líder dunha sociedade pretendida socialista, vive distinto. Eu recordo cando viu Fidel Castro a Santiago, non dormiu no Hostal Recarei, dormiu no Hostal de Reis Católicos, non foi a comer o Rei do Bocadillo, foi a comer o Vilas e deron o mellor marisco, o mellor peixe que había. E non o comeu o corpo místico de Cuba. Quen dormiu en colchón de plumas non foi o corpo místico de Cuba, foi o corpo físico de Fidel Castro. Quen comeu aquel marisco foi o corpo físico de Fidel Castro. Por o mero feito de ter unhas capacidades políticas espectaculares, porque o señor ten capacidades políticas espectaculares, por disfrutar duns bens que só como un dos mortais. Tenho que dizer, eliminamos unha desigualdade pero facemos brillar outra. É un libro moi bonito tamén que explica estas cousas para falar destes temas de justicia social e así, ou das pretendidas desigualdades, que se chama La envidia e la sociedad, que explica este tipo de temas, como hai miles e infinitas desigualdades entre os seres humanos e cada unha delas é susceptible de cometer, podemos chamar de entre vírgulas, injusticias. Fala disto, falando da beleza, que falaba disto, que falaba dunha sociedade en que eran todos iguais, todos ganaban o mismo, todos traballaban o mismo, todos tiñan a mesma renta, todo o mismo traballo, etc. Pero feos fan unha revolta.
fan unha revolta e fan unha revolución reclamando que os, reclamando a justicia facial. De tal forma que os pobres, os feos, que somos excluídos da sociedade, se lles opere para ser máis guapos, e que os guapos se lles opere se de forma cara para que sean máis feos, para que non haya injusticia nese aspecto. Es decir, que chegados ao extremo, as desigualdades humanas son infinitas e podemos elaborar toda unha teoría de todas as desigualdades que hai e como estas desigualdades poden levar todos potencialmente a unha injusticia. Cando falamos de justicia social, falamos dun termo elaborado normalmente por redistribucionistas. E normalmente se refire a igualar as condicións de renta, non o demais educación. A ver, se me explico. A inteligencia, por exemplo, igual que a beleza, igual que a saúde, igual que o tipo de cosas, podría ser redistribuída. Podríamos mandaros, por exemplo, os máis capaces, se hai alguna medida de eso, se houver alguna medida de eso, que tampouco creo que exista, pero podríamos mandar os máis capaces a peor escola que houvera aquí en Galiza. Pero a escola que hubiera ahí, un peor barrio que hubiera en Vigo, ali mandábamos os máis capaces. E, sobre todo, impedíamos que pasaran da ESO. Porque son moi capaces en que impedir que medren máis. E, a súa vez, os máis lerdos, se tamén hubiera unha medida de ESO, podíamos mandarlos a estudiar a todos a Yale ou a Harvard ou a MIT. Sí, igualaríamos. Pero a xente diría, eso é absurdo, porque é absurdo. É o mesmo tipo de redistribución que se usa contra os ricos. Simplemente, o que pasa é que quen define o que é xusto e injusto son os intelectuais. E os intelectuais o que teñen é moita capacidade intelectual e non lles gusta que se redistribúa a súa capacidade intelectual. Entón, queren que se redistribúa a capacidade dos outros. O intelectual o que ten capacidade mental, de escribir, de falar, de razonar, pero que non ten capacidade para ganar cartos. Non sabe vender cebolas, non sabe vender tomates, non sabe facer unha barra de pan, non sabe vender chourizo, ni siquiera sabe facer o Facebook. Non se lle ocurriu a él. Sabe de Kant, de Popper, de Platón, sabe así de cosas todas así, entón é moi fino, é moi erudito. Entón lle rabea, porque neste mundo que ele está, o que se valora é o que vende cebolas, non o que sabe de Platón. Entón quere un mundo rediseñado, no que mande él. Por eso claman por modelos de estatistas, claman por modelos de redistribución, pero redistribución da renta, non da inteligencia. Porque eles o que queren é diseñar un mundo que no que manden sean eles. E ese mundo do Estado. O mundo do Estado é o mundo no que triunfan os intelectuais, porque é un mundo que se basea en exámenes, en capacidades orais, en capacidades políticas, en capacidades deste estilo. Entón, ese é o mundo que pretenden. Entón, queren redistribuir, pero de acordo con que lle convenga a eles, non que lle convenga a sociedade. Fa unha redistribución deste estilo. Fíxese un detalle. Amancio Ortega, por exemplo, dirixe todos os días 50.000 personas, máis ou menos ben. Fai andar aquela empresa. Amancio Ortega non sería capaz de dirixir un negociado con dúas persoas aquí na Universidade de Vigo. Non lle darían, non lle deixarían dirixir un negociado con dúas persoas. Para dirixir un negociado con dúas persoas fai falta xa un nivel de bacharelato ou de diplomado. E para dirixir 10 persoas fai falta un licenciado. A Amancio Ortega non podría. Pero, en cambio, dirixe todos os días 50.000 persoas. Porque no mundo do Estado, o mundo reside burocráticamente por exámenes, títulos, grados, etc. E iso é o que queren os intelectuais. Os intelectuais queren un mundo deste estilo. Pois digo que hai certa falsidade cando falamos de justicia social porque se refire a determinados conceptos. Conceptos como igualdade de oportunidades, para que? Porque igualdade de oportunidades tamén se centra ese concepto na igualdade de oportunidades normalmente na educación. Non se centra en outros ámbitos. Por exemplo, non teño igualdade de oportunidades con Messi. O fútbol é máis novo, máis corre máis camín, máis fuerte, máis alto, etc. Entón, non teño igualdade de oportunidades con ele. Non teño igualdade de oportunidades que Brad Pitt para ir a alegar por as noites. Se é injusto, injusto non é así o mundo que íbamos a facer. Cambio usa máis políticas públicas que respecto. Eso é unha breta. Despois o concepto, xa me Eduardo me corta, de justicia social, de... Paso seguir, despois comento. Xa non abuso do tempo. Bueno, moitas gracias. Profesor de Río. Eu distinguiría sempre entre liberdade negativa e liberdade positiva. Para mí a liberdade só pode ser negativa, non pode haber liberdade nin dereitos positivos. E o problema a día de hoxe, a maior parte das liberdades son liberdades ou dereitos positivos. É unha carallada que se lle ocurriu a
a un tío que se llamaba Tom Paine, que escribió un libro que se llama Los Derechos del Hombre, los tiempos de la Revolución Francesa, después se ocurrió a Blanc, y después se ocurrió a Stuart Mill, influido por la pécora de su mujer. No hay aquí cosas de hablar de la mal. Pero se ocurrió, escribió un libro que se llama así, Los Principios de Economía Política influyen en estas cosas. Y los discípulos de Stuart Mill, los suizos Stephen, toda esta gente, pues empezó a falarse de derechos positivos y ahí quedó el conto. De hecho, se constitucionalizar mi idea de que tenemos derechos más. No, señor, no hay derechos positivos. Hay derecho, por ejemplo, a que yo tenga una novia. Hay derecho a que tenga un amigo. ¿Puedo tener un derecho, por ejemplo, positivo a tener una novia yo? ¿Sí o no? ¿Qué dicen? Pues no, porque para que tenga una novia, ¿qué implica? Para que ponga en la Constitución que tenga una novia, ¿qué implicaría eso? Implicaría que habría que obligar a una persona que no quiere andar conmigo, en última instancia, ese derecho se concreta nunha persona concreta e material para que eu teña ese dereito. Entón, habría que obligar a alguén que non quere andar conmigo positivamente cando vera conmigo. E diría, claro, obviamente non pode haber un dereito positivo a ter unha novia. Pero o dereito a un traballo é algo semellante. O dereito ao traballo, que se alguén que non me quere dar traballo, ten que estar obligado a alguén a darme un traballo. Alguén, se non teño dereito a unha vivienda, implica que alguén ten que pagarle ao señor Marqués unha vivienda. Pois decir, eso non pode existir jurídicamente ni moralmente un dereito positivo. Solo poden existir dereitos negativos, porque os derechos positivos son sempre derechos de agresión contra unha terceira parte. Entón, moralmente, a mí ese tipo de conceptos me... E se non, probo o contrario. E despois, iso é un tema para desenvolver, que foi que se me esqueceu. E despois tocaba moitos temas, para dentro con moitos temas interesantes. Primeiro, me gustaría moitos, falaba da farmacia, porque non só o de política non pode ter unha farmacia, é que non pode comprar unha farmacia non tendo cartos e contratar un farmacéutico. Non pode. E eso é un privilegio, pero me interesa o tema da separación de poderes. Eso é outra falacia. Ningún sitio do mundo pode haber, co Estado actual, separación de poderes do Estado. Primeiro, os suíces son funcionarios que decir que son unha relación xerárquica, que depende do Ministerio de Justiza e depende dun fiscal xeral do Estado elexido xerárquicamente, depende dun Consello Xeral do Poder Judicial elexido xerárquicamente. Quen controla? O PSOE, por exemplo, de Dios, en España, controla. O PP non é un momento, que non é cosa de partidismo. Controla o poder executivo, o poder legislativo e o poder judicial. Controla os tres. E controla todo a mesma persona, a maquinaria do partido. A maquinaria do partido escolle os membros do goberno, a maquinaria do partido escolle que van a ser diputados, eso de legislativo, unha cosa independente, non son nada. As listas fai José Blanco, que vai a facer. E José Blanco di que vai para o goberno. E José Blanco nomea o secretario xeral do poder judicial, ou non? E máis, e se non lle gusta unha lei, simplemente non a aplica. Como non as aplica Aznar, que non é cuestión só tampouco de entrar no PSOE e no PP, ou non as aplicaría o Bloque, é cosa semellante. Eso é unha ficción. Hai un señor que se chama Anthony de Yasai, ten un libro moi bonito que se chama El Estado, así simplemente, e explica e demostra perfectamente que non existe en ningún sitio moderno separación de poderes, que é unha falacia. Separación de poderes podía existir en tempos antigos cando a justiza era independente do Estado, é dicir, cando estaba sometida a clases, por exemplo, eran os nobles que impartían justiza ou eran os religiosos que impartían justiza. En ese caso, había independencia do Estado. O caso típico é o da gentry británica. Os nobles británicos eran encargados de aplicar a justiza no seu territorio, pero non eran a justiza estatal. No momento actual, desde que os suíces son funcionarios, por tanto, a hora de executar as súas sentencias, ten que agradar un pouco o goberno, porque senón non ascenden, simplemente non ascenden a carga judicial e non chegan a ser suíces supremos, non pasan de suíces de base. Como non agradan as súas sentencias a quen ten a capacidade de ascendelos, e quen ten a capacidade de ascendelos é un órgano político, entón, onde está a separación de poderes? Puso varios exemplos. É unha ficción moi bonita, Montesquieu está moi ben, pero parece que non é real, é un conto para engañar os nenos de pequenos, pero non existe tal conto, e é bo que sepamos, xa desde o principio, por moi ben que quede, e a Constitución lo diga, e todas as cosas. Que houlle para vos. Bueno, eu creo que se está facendo unha caricaturización da realidade, pero as caricaturas non representan a realidade tal como é, non? É dicir, que eu teño a impresión... É, pois, sempre, sempre. Da Constitución, como non se cambia, non se cambia porque non se dá gana de cambiar. E quen fai executar, perdón, antes de interrumpir, quen fai executar eso? A ver, se o goberno non lle dá gana ahora por conveniencia política, este goberno non anterior, repito, non é por aquí, por o PSOE, o Bloque faría o mismo. Que dicir, para decir. Ou Convergencia, non sei. Pero digo, é un matiz. Pois un exemplo moi sangrante. Levan 3 anos prorrogados os
solucionamos. Pero ¿quién les obliga a cumplir a lei os que gobernan? Non pode, nadie pode obligar a cumplir a lei a sí mismo. Bueno, eu volto a dicir que, bueno, se ten feito unha caricaturización da realidade política dun país e que algunhas das cuestións que poden estar detrás dese argumento, parte deses argumentos poden recoller parte da realidade, pero que a presentación excesiva que se fai dos mesmos, o único que falla é quitar calquer tipo de veracidade, é dicir, a caricatura supera os defectos do sistema. Calquer sistema político ou económico ten moitas cuestións para analizar dende distintas perspectivas e pode ter puntos positivos e puntos negativos. Criticar o sistema sen facer cando menos un análise comparativa da realidade é un erro que só conduce ao negacionismo dos puntos positivos que ten calquer democracia moderna. Porque igual que Bastos, con todo ese énfasis, manifeste ese tipo de cuestións, dende logo recoñecerá que a situación da democracia española é moito mellor que a de calquer outro modelo político dictatorial ou modelo comunista ou calquer modelo similar. Estamos de acordo no mínimo? No. Bueno, entón si temos... Entón a caricatura non é unha cuestión de exageración, sino de unha visión absolutamente fora da realidade da situación política e económica internacional, na miña opinión. Perdón, en Europa hai tres estados que son monarquías absolutas e son os tres as rentas per cápita máis altas de Europa e probablemente gozan dos niveis de liberdade máis altos de Europa, según Liechtenstein, sí. O Principado de Mónaco e hasta fai pouco Andorra. Os tres, nos tres non hai democracia. Non digo que se pode discutir a democracia de cosas boas e malas, pero que se me negue isto, quero dicir, non hai democracia ali. Son monarquías absolutas, son residuos da Edad Media. E non veo ali que a xente escape como ratas despavorida de tan horrible sistema como hai en Mónaco. Mais ben creo que ao revés. Quero dicir, que hai exemplos. Ahora deixame a mí. Ben, digo que chegais, digo que chegais sempre ao contrario. Deixame contestar. E se me poden ocurrir máis. Deixame contestar. Eu quero dicir que si eu entendía que o que había era partes argumentos que facían unha caricatura de realidade e o que se dice é que a foto é totalmente distinta e que se negan algunhas cuestións básicas que fan o recoñecemento de que o modelo de funcionamento democrático das sociedades contemporáneas actuais é o mellor modelo que se ten coñecido ou aplicado en todo tempo, en todo lugar na historia da humanidade, entón temos unha diferencia moi radical, non son simplemente coa perspectiva que ti máis eu podamos ter, senón coa propia corrente que de pensamento liberal que pode estar detrás dese pensamento e que, dende logo, eu dubido que acepte, polo menos os seus principais referentes actuais non o farían, algunha das cuestións que se desprenden detrás desa argumentación. Se facemos un análise institucional comparativo, é evidente que hai moitos déficits en cuestións, pero para falar das institucións temos que facer análise comparativo. Hai que comparar, porque calquer institución que exista nunha sociedade pode ser moi mala ou moi bo en función do que a que iramos comparar. E, polo tanto, cando que iramos facer un xuicio de valor sobre a conveniencia ou non dunha realidade, só en base a un punto de comparación poderemos determinar os seus puntos positivos e negativos. Facer unha comparación de un modelo idílico, perfecto e inexistente coa realidade na que vivimos é unha falacia, a non ser que alguén plantexe o sistema alternativo e os cauces para cada lado. En toda a intervención non escoitei ninguna súa cuestión sobre unha reformulación ou un modelo distinto que poidese ter unha aplicación. Porque esas construccións institucionais nas sociedades son fruto dunha evolución en tempo e en historia. E as construccións institucionais pónense moi ben no que o maestro Cous decía na economía da pizarra. A pizarra vale todo. Podemos debuxar o que queiramos, de liberdade, de justicia, de benestar. Pero cando falemos de realidade política económica, temos que conseguir un sistema que interiorice un montón de incentivos e de realidades e lles de solución. Claro que o sistema español ten moitas deficiencias institucionais. Na independencia do poder judicial, sen dúbida. Na posibilidade de separación de poderes, sen dúbida. Estamos nun sistema parlamentario, non nun sistema presidencial como norteamericano, no cal o poder legislativo e executivo son elexidos en eleccións distintas. E aquí, o xerme do sistema impide unha separación moito máis eficiente, como en calquera outra democracia parlamentaria e hai nas longas da bondo, por exemplo, na tan debatida estes días para o caso británico. Porque temos unha burocracia con moitas ineficiencias, sen dúbida. Porque os partidos políticos poden ter un componente nespótico, con barreiras de entrada, con mercados pouco competitivos, tanto dentro do seu partido como no nivel do mercado político externo. Porque pode haber moitos problemas, pero en todo caso o sistema
que funciona na actualidade en España é un sistema que dende a Constitución do 78 ata hoxendía ten permitido un nivel de liberdade política e tamén económica superior a calquer outro momento e comparable con seus máis ou menos o noso entorno máis inmediato. Algúnas das cuestións que se teñen dito tamén merecerían algún tipo de rectificación, na miña opinión, ou polo menos algún tipo de cotexo. Sobre a cuestión da lingua é un tema largo e cumplido, pero evidentemente, cando menos, temos que entender que igual que esa liberdade que, que debe permitir a cada quen poder utilizar a lingua que queira, e incluso podo entender tamén que en boa parte da educación que haya un componente de liberdade para elegir parte. O Estado non pode deixar o seu deber de garantir unha determinada educación en todas as materias e tamén na cuestión da lingua, porque a socialización faise nas familias, pero nunha sociedade na cal o Estado ocupa un papel fundamental, e que ninguén se poida olvidar dunha cuestión que pode ser importante. O concepto de liberdade sempre está vinculado á sociedade. O individuo experimenta a liberdade dentro da sociedade. E se falou moito de Montesquieu, pero habería que falar tamén de Rousseau. E ese pacto social que establece o fundamento para que exista unha determinada vida en sociedade cun determinado orden, e polo tanto tamén é fundamental para entender a posibilidad de reparto de liberdade, implica que ese papel da liberdade sexa conxunto entre ese Estado que configura esa concreción do contrato social coas familias. E, polo tanto, nesa liña tamén eu moito mostro a miña discrepancia. Hai tantos argumentos que se me iría moi longo todo o responder o que falta micro, non? Bueno. Eu estou bastante de acordo posiblemente con Miguel e que o importante para a prosperidade é a protección da propiedade privada, o respeto polos acordos libres e voluntarios dos individuos e pola non sanzón legal dos privilexios. Creo que as sociedades que se artellan en base a estes principios son as sociedades prósperas e equitativas, sen dúbida. Mas tamén creo que a vida é azarosa, e sei perfeitamente que o azar non é totalmente controlável. É decir, é imposível alcanzar a igualdade de oportunidades, como moi ben decías. Pero isto non quere dicir que a política deba renunciar a controlar certos aspectos dese azar. Estou de acordo que é unha cuestión complexa, porque habitualmente estas políticas entran en contradizón cos incentivos fornecidos polos mercados. É decir, son usados para apropiarse de rendas, como ben ilustrabas cos exemplo dos intelectuais. Pero isto non quere dicir que o problema a resolver non sexa interesante, e creo que é o problema esencial da acción política hoxendía. Cuanto á separación de poderes, hombre, é certo, non hai separación de poderes en tanto e en cuanto si todos os poderes pertencen a un Estado non poden estar separados, pero isto non é nada máis que un xogo de palabras, un truco dialéctico. Eu entendo, usando o exemplo de Pepe Blanco, vou a chamarlle separación de poderes a unha situación no que os xuíces dependen pouco de Pepe Blanco. E eso sí que hai formas institucionais, regras do xogo, que permiten que os xuíces dependan menos de Pepe Blanco ou que dependan máis. Hai regras do xogo que permiten que o executivo este máis ou menos controlado polo legislativo. Unha desas regras do xogo é, por exemplo, o sistema electoral, especialmente perverso en España. E aquí comezo o capítulo de comparacións internacionais.
O sistema español é especialmente perverso porque non é ningún sistema mayoritario, nin é un sistema proporcional. É un sistema mixto que establece barreiras á entrada aos partidos pequenos, evitando así o castigo das más políticas exercidas polos partidos do establishment. E evitando, ao non ser mayoritario, que as individuos sexan castigados personalmente polo seu electorado e, por tanto, dependan non da vontade do electorado, sino da vontade dunha hierarquía política. Eso en outros países non existe. Poño, por exemplo, como un sistema non perfeito, si superior ao español, o sistema inglés ou o sistema americano. Podo analizar as bondades dun e outro. Continuando con análisis comparativa, Banco Mundial, custos de entrada de empresas en España, das máis elevadas do OCDE, custos de despido en España, dos máis elevados do OCDE, mercado dual español. Hai, si un analiza os estudos que comparativos que fai o Banco Mundial todos os anos, verá que España, en educación, en liberdade de negocios, en mercado de traballo, está moi mal colocada en relación aos países do seu entorno. Índices de corrupción tamén están por aí e vemos que España sale mal parada. Funcionamento dos servizos públicos, sanidade, educación e especialmente universidade. A sanidade española é especialmente mala, aínda que se intente vender o contrario polo goberno. A Organización Mundial da Saúde sitúa a calidade dos servizos sanitarios españois á cola da Unión Europea, só por diante de Grecia e Portugal. A calidade dos servizos sanitarios, outra cosa é o que o goberno vende. Elevados impostos, as elevadas... En España temos dos impostos máis elevados da Unión Europea e é outra mentira que en España os impostos sexan baixos. A presión fiscal é baixa, pero eso non significa que os impostos sexan baixos, porque o que importa, como sabe cualquier economista, son as tasas marxinais para establecer os incentivos. E as tasas marxinais en España son elevadísimas. A presión marxinal, a presión fiscal é baixa consecuencia dos altos impostos, e non ao revés. Fernando, plante esa pregunta. Non teño ninguna pregunta. Eu vou comentarlle unha cousa que dixe. Vamos a ver rápidamente. Eu cando falo de liberdade económica como base é por unha razón. Sin propiedade privada non hai liberdade. A liberdade política requiere dunha base material. Que quer dicir eso? Quer dicir que eu teño que poder ter un xornal para poder ter expresión, teño que ter un xornal, teño que ter unha emisora de radio, teño que poder a un sitio físico onde poder reunirme. Se o Estado posúe ou regula os medios nunha sociedade socialista, por exemplo, que todos os medios de producción foran estatais, onde editaba o meu xornal? Onde me reunía eu? Como facía eu para emitir a radio? Eso o vello Salvador Allende, tan mitificado por aquí, que Deus teña na gloria, pero tiña unha fea costumbre. Él non prohibía, non censuraba a prensa, simplemente nacionalizaba o papel de prensa. Él non prohibía emisións de radio, simplemente nacionalizou a importación de repostos de radio, simplemente que para poder emitir na radio había que pedirle permiso a él. Quero dicir, se hai propiedade privada, eu na miña casa podo reunirme, conspirar, facer o que queira. Se hai propiedade privada, eu podo comprar un xornal e emitirme e editarme o xornal e fotocopiar o que queira e editar o que queira. Se hai propiedade privada, eu podo comprar unha emisora de radio e emitir o que queira. E toda agresión contra a prensa, contra a radio, contra a televisión, é sempre unha agresión contra a propiedade privada, contra a liberdade dunha persona a emitir con seus bens, con súas propias máquinas, con súas linotipias, o seu propio xornal. Sempre é unha agresión. A censura é unha agresión á propiedade privada. E dai se derivan as propiedades. A prohibición da liberdade de reunión implica violar o dereito de reunir a quen queira na miña casa ou no meu espazo ou no meu salón ou que queira, ou que eu alugué previamente. E implica unha violación da propiedade privada. Por iso digo, da propiedade privada e da liberdade económica é donde derivan as demais propiedades. E porque cualquier agresión a liberdade é unha agresión sempre á propiedade privada.
que dice, dos puntos, o segundo punto, de Pepe Blanco. Sí es cierto que puedes diseñar un sistema institucional, así que los suizos están separados, etcétera, pero ¿quién implementa las medidas los suizos? Yo leo una sentencia muy famosa que el suizo, o Tribunal Supremo, no sé qué, mandó devolver unas emisoras que cogiera a ser. El gobierno dijo que no era bacán. Hacía como hacían, o como se hacían las colonias españolas. Acate esa sentencia, pero no se cumpla. ¿Y quién ya fai cumplir la sentencia ejecutiva? ¿Quién ya fai cumplir? ¿Con qué armas? ¿Con qué fuerza? ¿Con qué pistolas? ¿Con qué? De fácil que los textos ejecutivos. Y el sistema electoral español no es de los peores ni de los mejores. Precisamente si ves el debate en Inglaterra ahora que quieren hacer un sistema como español. Es decir, o un sistema parecido. Pero bueno, tengo unas ventajas y inconvenientes. En el sistema electoral británico, un partido potentísimo, liberal demócrata, quedó fuera de todo por precisamente por ser un sistema como el británico. El sistema electoral español, esto es una anécdota, inventó uno don Carlos Ollero. A ver, esto fue Adolfo Suárez que dijo. Adolfo Suárez dijo: yo tengo 30% de los votos y los tengo aquí. Y dice a don Carlos Ollero, que era un catedrático de políticas en los tiempos de Franco, dice, don Carlos, hagamos un sistema electoral que con estos votos que tengo aquí, que tengo mayoría absoluta. Inventó un sistema que tenemos. Es así, fue literalmente así. No, para que estamos hablando de broma, fue literalmente así. Vos pensáis vos que fue una reflexión teórica, no, señor. Dicho, fue un encargo. Dicho, pues habrá que poner una barrera de entrada, que poner un número de diputados mínimo, de tal forma que el voto de Soria o el voto de Guadalajara valgan varias veces. En Galicia es igual. El voto de Ourense o de Lugo vale o doble que de un de Pontevedra o de Curia, como debe ser, porque Ourense vota bien. Los de Pontevedra y de Vigo votan mal. Parece de correcta. Sí. Falando desta discusión, esta conexión entre liberdade e propiedade privada, a miña pregunta é, claro, eu entendo, a ver, mellor se o profesor Bastos tivera habido a miña exposición, podía xa terme contestado, pero como non estaba aquí, voulle plantexar esta dúbida que teño eu. O profesor Bastos coñece o que é un ben de consumo rival. Temos unha mazá, claro, necesariamente, se queremos que a xente escolla con liberdade que facer con ese ben, hai que darlle a alguén. Pero darlle a alguén a un e non a outro non é unha cuestión de liberdade. É unha cuestión de outros principios. O millor, profesor Bastos, ten o principio de fillo de puta último. O millor ten outro na cabeza. Pero eso é distinto da liberdade. En ese sentido, unha discusión de justicia dentro do liberalismo é factible. É decir, que o susto é fillo de puta último, a min, pues me sembra, fai sembrar certas dúbidas. O susto tamén, non sei que pensará o profesor Bastos da lei de propiedade intelectual. Totalmente en contra. Totalmente en contra. Un tipo ten unha idea e apropiase desa idea. Por que? Porque está totalmente en contra porque vostede probablemente pensa que é un recurso que non debe ser apropiado. Efectivamente, é compatible a liberdade con unha decisión onde certos recursos non son apropiables. Pero entón, en que medida hai esa relación entre propiedade e liberdade? Cal é o seu criterio para asignarlle a propiedade e a liberdade de escoller con liberdade e que non lle escolla a outro a unha persona e non a outra? A ver, o profesor Pérez plantea esa origen da propiedade. A propiedade aparece precisamente porque ou ten el o micro ou teño eu. É dicir, non hai micro para os dous. Pero por eso aparece a propiedade privada. Cando un men se conforma en escaso, a mellor forma de xestionálo, hai toda a teoría de estados comuns, de o premio Nobel a esta señora, este ano, etc., por debatir este tema das plomas dos comuns. Cando un ben deixa de ser escaso, como en principio a terra había para todos... O profesor Bastos probablemente con escaso quere decir rivais. Sí, rivais, sí. Vale. Rivais quere decir que no, non podemos... Non é o mesmo. Sí, escaso, porque quere decir, cualquier cosa non podemos ter dous a vez. Eso é rival. Pero es que a se é costoso... Espere, a propiedade intelectual podemos ter dous a vez. Quero decir, eu podo ter miña idea, decir, ya vostede, ahora temos un momento dous na cabeza. Decir, por exemplo, o Estado é malo. Esta idea teño eu, ahora tem vostede tamén na cabeza. Non hai consumo rival. Entón, para aí non hai propiedade intelectual. A propiedade intelectual é un invento dos Estados, do século XVI en adiante, que para darlle a seus amiguitos, empezaron a facer patentes, empezaron a facer concesións, empezaron a facer privilegios para darlle a seus amiguitos, que, por exemplo, nos naipes, que só eles podían fabricar os naipes, ou só eles podían fabricar tal cousa, e puxeronlle copyrights e cosas por o estilo. Despois, para fornecer a determinados intelectuais, tamén dixeron esa idea da propiedade intelectual, tal cosa así, comprenderás totalmente en contra da propiedade intelectual, non da propiedade física, porque son de naturaleza distinta, unha non rival e outra así. E por eso matizamos este tipo de cousas. Claro que hai que buscar unha forma de asignar os recursos, porque senón a alternativa que para un único do señor Nievas non é fillo de puto último, é a guerra de todos contra todos para coller un micro. Por iso, pero cal é o seu criterio? Que? Cal é o seu criterio? O meu criterio é de establecer criterios de propiedade basados no momento. A propiedade non é algo natural, é un invento humano. Baseados non é algo que este na especie humana, é un invento humano. Hai moitos
traballos sobre este tema. Por exemplo, Hoppe, por exemplo, ten un libro que se chama The Comics of Economy and Ethics of Private Property, que fala destos temas todos. Non? Quer dizer, é un criterio, simplemente, cando uns bens deixan de ser este, como aire, o aire ainda é para todos, paso non hai pelea. Se non era para todos, había que poner un precio, non quedaría outra. E como os micros, como a terra, na terra, mentre había para todos, non había propiedade da terra. En cuanto empezou a terra a sufrir un uso intensivo, empezou a privatizar a terra. Por que? Porque elimina conflitos. Se quer un argumento de coste utilitario, pero elimina conflitos, porque cada un ten o seu, limita o daño, ti cuidas a tua terra. E se a terra fora común, hubiera unha mala colleita, había que repartir a tiros. Se a colleita fora mala, pues, me fastidiaría e se tendría un incentivo a cuidar para o que ven. Pero solo me fastidiaría eu, non os demais, me explico. Bueno, pero un criterio utilitario non deixa de ser un criterio de justicia. Sí, é un criterio de justicia, pero bueno, creo que falar Gonzalo, non é que escapo un tema, xa se dix. Non, non, fala. Claro, déxame empezar polo máis xenérico. Sobre a propiedade privada. A propiedade o que é o dereito a tomar decisión sobre un obxecto. Eso é o que implica a propiedade. E hai moitas teorías sobre como se elabora e se construí os mecanismos de propiedade. Cando falamos de mercado, digo que é unha construcción institucional porque previamente ten que haber unha noción de propiedade. E hai moitos casos, bueno, aquí se plantexa un escenario, pero, bueno, incluso esta premio Nobel que moitís señalas a profesora Ostrom, cando lle dan o premio Nobel, é justamente porque ten demostrado e analizado un montón de experiencias de recursos comuns nos cais frente á previsión de traxidia dos comuns que se deriva dentro do artículo de Harding ou por toda a liña posterior da economía máis ortodoxa, pois analiza como as propias sociedades humanas teñen capacidade de autoorganizarse e evitar esa xestión nefasta, eses tiros dos que ti falas no último caso. Por tanto, hai unha gran variabilidade e posibilidades de análisis de moitos casos sobre como se construí os dereitos de propiedade. Eu, evidentemente, teño claro que o dereito a que nunha sociedade existan dereitos de propiedade é fundamental para o desenvolvemento económico. E iso, dende análisis institucional, é algo que está moi claro e moi documentado. Hai moitas cuestións, claro, que se está falando con grandes titulares e con grandes caricaturas de moitas cousas que, dende logo, deixan detrás pues, todos os detalles e toda a certeza, porque a posibilidad de poder replicar a tal cantidad de cousas, e, sobre todo, de tratar realidades moi complexas e diversas, con grandes estereotipos, resulta, cando menos, pouco precisa. Non temos moito tempo, Miguel. Simplemente, iba a decir un par de cuestións. Eu coñezo ben os indicadores o Doing Business do Banco Mundial, o indicador de governance do Banco Mundial, o indicador de liberdade individual da Economic Freedom Association, o indicador de corrupción que ponga España no número 28, 99, aí no 9. Eu coñezo todos os indicadores con moito detalle. O único que quero constatar é que deses indicadores, evidentemente, se poden interpretar como todo de moitas formas, pero todos os indicadores o que recollen é que a situación de gobernanza, de institucións e incluso de liberdade da economía española está, en todo caso, calquera deles no tramo alto. Entre os altos te dirán, iso non é suficiente, eu non quero estar complacente por estar no número 28 ou no número 19. E podo, evidentemente, se algo creo que me caracterizo eu pola inconformidade con moitas das realidades políticas que temos. O que non quero é caer tamén nunha visión sesgada que parecería concluir que isto, esta situación, é peor que a de Cabo Verde ou que o sistema de votación é tan irregular que un pucherazo continuo ou que o sistema norteamericano, porque ten un problema de contabilizar votos entre Gore e Bush, pode acabar concluíndose de aí que Estados Unidos non ten un sistema democrático. O que estou tentando darlle un pouco de sentido. En referencia ao sistema electoral, pois, home, eu se plantearía alguna cuestión, ¿no? Porque por unha banda se argumenta que un sistema electoral como este ten altas barreiras a entrada, pero como aquí se ten acertadamente artellado, este é un sistema proporcional, que ten unhas barreiras de entrada, un umbral de entrada do 5 ou 3 en función do tipo de eleccións que temos, ¿no? Con un sistema proporcional, con listas pechadas, bloqueadas, con un sistema de ON, con un sesgo mayoritario, pero un sistema proporcional. Quero dicir que, cando se dice, es que este sistema, non, o sistema británico que se poñía como exemplo, justamente ten un sesgo moito máis negativo para que haxa novas partidos entradas. O Partido Liberal acaba de sacar o 20% dos votos e acaba tendo na Cámara pois 50 tantos deputados sobre 65, menos do 8% dos deputados da Cámara dos Comuns. E, por tanto, ese que é un sistema mayoritario, por exemplo, é un sistema que implica moitas máis barreiras de entrada. O sistema norteamericano, ahora me replicas, o sistema norteamericano, que é un sistema, e que aparte hai unha cuestión que, claro, hai que poñer dúas cuestións, que sistema mayoritario proporcional, o que quere dicir é, cando é mayoritario, é que engaña elevase todos. E no sistema proporcional, hai unha regra, por exemplo, DON ou calquer outra, que asigna en función do porcentaxe de votos. Pero, en todo caso, nun outro caso, a clave política, en moitos casos, está se o sistema pon o énfase no candidato individual ou na organización política. Iso sí ten moita máis relevancia. E pode ser mayoritario proporcional con calquera das dúas claves.
con importancia nos partidos ou importancia nos individuos. O sistema norteamericano, que aquí tamén se pon como se ten posto como exemplo, pois é un sistema tamén que acaba tendo un sesgo moito máis dificultado para dar participación a novas entradas, tanto con maiores barreiras de entrada, ou dificulta moito máis a posibilidade de representación de que non é mayoritario, que tenga maioría está e que non está. Pero todo isto, ademais, a maiores quere decir que logo ten outro tipo de cuestión, porque e entre a diferencia entre un modelo como o norteamericano ou un modelo como o británico é que un sistema parlamentario e outro é un sistema presidencial. Que ao marxe do sistema electoral hai decisións constitucionais previas que determinan as posibilidades de separación de poderes. Que a separación de poderes é moi imperfecta, é evidente en todas as sociedades. Pero en todo caso, para facer análise comparativo, podemos comparar as deficiencias do modelo ou de como organizar a xustiza ou o Consello Xeral do Poder Judicial en España e compararlo co modelo norteamericano. Con o sistema de cortes, con sistema, todo ese sistema, ¿no? E tamén tenga todos os seus desequilibrios. O propio Obama tivo unha réplica terrible contra a Corte Suprema hai pouco, amosa tamén esa diverxencia. Pero en todo caso, calquera destes sistemas con todas as deficiencias, eu creo que o sistema judicial en España ten moitas que revisar, ten un nivel de división de poderes, porque a separación de poderes realmente vai máis ben sellada a diverxencia entre executivo e legislativo dos sistemas presidenciais e non dos parlamentarios. En todo caso, calquera destes sistemas ten unha división de poderes, unhos mecanismos de autocontrol que é maior que a de calquer outro modelo que non teña esa división. A división é imperfecta, pero, de logo, hai sartén. E, de logo, replícame, por non sei se hai alguna cosa que dixen non imperfecta. Creo que os sistemas presidencialistas son mellores que os parlamentarios, por suposto, pero que os parlamentares, pero a marxe diso, e sei que existe esa diferenza tamén entre o sistema inglés e o sistema americano. O problema son os incentivos, como en todo. E hai dúas formas de establecer incentivos electorais en política. Unha é con un sistema maioritario que castigue os individuos na súa xurisdición, é dicir, un individuo nun sistema maioritario ten que manter a súa reputación para salir reeleito, e outra é un sistema proporcional con mínimas barreiras á entrada, de forma que o sistema electoral á eleición castigue ao partido político. É dicir, cando unha organización fai unha mala eleición dos seus candidatos, é castigado polos novos entrantes. Cualquera dos dous sistemas pode ser válido. Agora, o que digo é que o sistema español é o que non é válido, porque é un sistema proporcional completamente pervertido, de forma que establece elevadas barreiras á entrada aos potenciais concurrentes e, ao mesmo tempo, non facilita a responsabilidade dos candidatos a título individual para manter a súa reputación. E por iso digo que é un mal sistema. Ademais, insisto na análise comparativa internacional. Con quen hai que compararse é cos teus semellantes. É dicir, non teño ningún interese en compararme con Cabo Verde. Ningún interese. Non teño ningún interese. E comparados cos nosos semellantes, é dicir, cos países da OCDE, cos países da Unión Europea, cos países do noso treito de renda per cápita, pois non salimos moi ben parados. E xa non vou a insistir en unha análise, unha comparativa por aquí, por alá ou por alá. Simplemente pensemos en que España, con un nivel de dívida pública que tampouco é tan elevado, está extremadamente castigado polos mercados financieros. Non tanto como Grecia, aínda non tanto como Irlanda, pero sí castigado polos mercados financieros. Evidente, isto é unha síntese de tudo. En tanto e en cuanto, non é cuestión da dívida que se teña, sino das perspectivas que un país ten de pagar esa dívida. E os mercados financieros, desde logo, nesa análise comparativa internacional, nos están a conceder moi pouca credibilidade. Sí, eu digo alguna cuestión rápidamente. Coincido plenamente
en que a cuestión dos incentivos é unha cuestión vital. Son as regras, en definitiva, que determinan os comportamentos individuais dos axentes do mercado político. Agora ben, o demais é unha caixa negra que habría que falar con moito máis detalle. Aquí estamos todos dando argumentos e nos quedaría, teníamos que fazer un debate especial sobre isto. Por exemplo, a cuestión non ven solamente determinada polo sistema mayoritario ou non. Porque pode haber un sistema proporcional ou un sistema mayoritario, pero pode haber, por exemplo, un sistema como español, con listas pechadas que non fosen bloqueadas. É dicir, que os partidos presentasen listas con candidatos, pero dentro das listas se marque algo similar, non exactamente, pero algo similar ao que se fai no Senado, onde si a elección é mayoritaria. A práctica tamén dá dúas leccións. Unha, que no caso do Senado ninguén marca as cruces, sino que se marcan as consignas do partido, o cal ten tamén dúas explicacións. Por unha banda, o Senado non vale para moito, por lo tanto a xente non ten incentivos a machacar a cabeza vendo que cruz marca. En segundo lugar, hai normas sociais e patróns de comportamento que evitan esa decisión individual. En relación a outro que decía é que a clave é se se pon o énfasis no individuo ou na organización política. O cal non ten tanto que ver co sistema mayoritario, porque pode haber moitas fórmulas mayoritarias e proporcionais que poñan un incentivo. É certo que o sistema político español é un sistema que acaba poñendo o punto de atención, o centro da formación da xenda política e do poder político no partido político. E que o partido político que gaña unhas eleccións con maioría absoluta controla o poder legislativo, controla o poder executivo, controla cada unha das comisións parlamentarias e a través do mecanismo de control de disciplina interna para conseguir reeditar, pois acaba eliminando moitos mecanismos de debate interno. A partir de aí, o sistema eu creo que ten funcionado adecuadamente, pero que hai que estudiar reformas xustamente nesa liña. Pero tamén eu creo que, frente tamén á visión anecdótica que contou o profesor Bastos sobre como se fixo o sistema electoral en España, evidentemente hai mil debates transcritos e reflexionados en posicións distintas, desde Alfonso Guerra, redactando todos os debates que houve sobre o sistema electoral, que o que poñen en riba da mesa hai que cambiar a institución existente. Pode ser moi complexo, que non hai, dende logo, que ter autocomplacencia e pensar, eu creo que hai que facer algún tipo de esforzo en reforma, pero tamén tendo en claro que igual que hai que respetar os dereitos de propiedade, as regras de xogo non se poden estar cambiando continuamente. Por lo tanto, haberá que estudiar posibilidades de reforma.